Ben, bo día a todas e todos, non? Vamos a dar comezo a sesión plenaria extraordinaria e urxente. A razón desa urxencia supoño a maioría da xente que habitualmente está aquí, e vou explicar porque non estaba. Sabe a situación que estamos desde o 30 de xullo, que estivemos en contabilidade por unha baixa, bueno, que era por maternidade, pero se complicou ese problema. E isto que estamos facendo agora, pois o teríamos que ter feito durante varias veces, porque o orzamento, como moi ben se explica cando se presente algo vivo, e logo vai un momento en que hai que pasar dunha partida a outra para as que quedan excedentes e donde se queda máis deficiente, non? Agora mesmo o tasco, grazas ao traballo de vos funcionarias e, bueno, e o esforzo de todos, xa non existe. E supro que esta semana quedará todo pagado a día de, as presentadas ata día de hoxe, non? A parte desta modificación, expediente de modificación de crédito número 21/2017 que hoxe traemos. A orde do día indico o primeiro punto e a aprobación se procede da ratificación da urxencia de sesión. Votos a favor da urxencia. Eu solicito hacer unha intervención. Solicito intervir antes de... Xa, pero que mirei hacia... perdón, non. Sí. Non me digo. Podo intervenir? Sí, por suposto. Soy a secretaria Paula que vai constar na acta de hoxe. Son notas breves, non vai ser tres cousas. A primeira que foi notificada a 19:30 no sábado. Que na convocatoria se dicía que tiña toda a exposición do Concello da documentación. Que onte pola tarde solicitei vía registro electrónico o acceso a ese expediente e máis ao orzamento de 2017. Tiñan acceso ao expediente desde as 9:45, perdón, desde as 8:45 até as 8:58 no despacho da Secretaría Interventora. Tamén quero fazer constar que no expediente non figuran as facturas de destino da modificación de crédito que se pretende aprobar. E por último, que me sorprende o informe favorable de intervención para unha modificación de 101.000 euros, tendo en conta que o crédito, que o orzamento se aprobou hai un mes e que todas as facturas de destino eran créditos reconhecibles no momento de esa aprobación. Vamos a ver, por respecto ao que acaba de aportar agora vostede, non te chegou a documentación sobre igual que a que teño agora mesmo? É unha parte do expediente, non é o expediente. Aquí están as facturas de destino deses créditos. Que conste iso na acta, por favor? Sabe que a súa documentación pois incompleta, pero eu digo todas as que están aquí, e esta é a mesma documentación... Sí, é un listado, pero non están as facturas e os conceptos das facturas. As facturas é que non me pode mirar as vostede, pero está en relación unha por unha de o proveedor, o importe, a partida, todos os datos. Non están en facturas e conceptos. Só unha pregunta a secretaria. Cando aprobamos o orzamento? Estou falando de memoria, creo que entrou en vigor o 1 de setembro. O sea, aprobou xa, estou falando de memoria, pero creo que entrou, se publicou un novo o 2 de setembro. Aprobouse antes e se publicou o 2 de setembro. Vale. Creo que se aprobou ao longo do mes de agosto. Non fai un mes, fai pouco, pero non fai un mes. Vale. Se pode cambiar. Non, da igual, da igual. Eu quero volver a incidir, recentemente, vale non falar. Vale, perfecto. Eu quero volver a explicar isto. Vostede dase conta da situación, bueno, xa coñece perfectamente. A situación, non sei, aparte me dá pena repetila e non quero volver a repetila, porque todos aquí a coñecemos, ao mellor vostede non, que acaba de incorporarse, non? Vostede sabe que levamos máis de un ano, dous, sin ter habilitado en propiedade. Ahora estamos unha baixa dun ano e despois, dende aí, un acumulado. A iso se lle suma o 30 de xullo o problema de que non temos a persoa que leva a contabilidade. Se nos planteaban dúas opcións, quitar a praza para contratar a unha persoa en interinidade para ocupar esa praza,
pero sabe que a contabilidade nos municipios estamos utilizando si calvimos na mala Diputación. Entón, nos plantexamos as persoas tanto por parte da funcionaria como por parte da alcaldía, que se tiñamos que incorporar unha persoa que non manexase, que se non está nun municipio non manexa o Sicalvin, para aprender ese manexo, estaríamos a 31 de decembro e estaríamos todavía sin poñer o día a contabilidade. Entón, nese momento, había facturas que non tiñan entrado. Ese é o desaxuste que se produxo e que, de verdade, subsanar un esforzo por parte de todos, estar aquí, por eso que chegou a vostedes a convocatoria. Cando saiu aquí esa convocatoria do Concello, hai algún grupo que estaba cerca de aquí a levo a recoller, e vostede, pois, levou o compañero. Estábamos aquí, tanto a secretaria interventora como quen está falando, eu mesma. E saiu a esa hora. Por que? Porque traballamos venres pola tarde, traballamos sábados, que firmamos un convenio con outro concello para unha persoa de contabilidade e está asistindo aquí. Esa é a situación. A mí me gustaría que fose que non existise a situación, porque quen peor pasamos somos que estamos aquí todos os días. Nada máis, pasamos ao punto, bueno, a votación de urxencia. Non se justifica unha convocatoria que, por sentido común, non ten tempo material para que a xente que ten tomar a decisión, incluída a maioría do goberno. Pode, sí, claro, é sí, non? No, e aquí, pero, mire, vostede outro día non se quedou... Non hai tempo material. Déxame que lle diga. Para tomar unha decisión formal. Outro día vostede, sí, eu iso respeto. Outro día vostede non se quedou ao pleno. Nos o presentamos e vostede se marchou. Ese día, nós, aquí, todos, falamos de que íbamos a convocar, incluso antes, durante a semana pasada, e eles o saben. Non convalida unha cosa outra. Bueno, pode non convalidalo. Eu, de feito, felicito por vir ao pleno, porque de todos os últimos meses largos, pois notábamos que a ausencia e a falta, casi a veces nos sentíamos como... Tampouco justificaba unha relación. Non, eu non estou tratando de significar nem de justificar nada, pero o outro día aquí se anunciou unha modificación de crédito que se estaba a preparar e que iba a ser xa en días anteriores. Non pudo ser, porque é imposible que a tempo de dedicación que teñen as persoas ao Concello, e se dixo, púdose por parte de todos vir aquí e a mí sin ningún problema consultar todas as facturas, porque son as que están aí sin ningún tipo de nada que ocultar, sin total transparencia. Non, ao contrario, porque se fose transparente, o que se faría é incluir todas aquelas partidas que xa eran coñecidas, como créditos coñecidos nos orzamentos ordenados. Non se teria feito unha modificación de crédito de nada menos que 100.000 euros xusto a continuación de aprobar o orzamento real. Vamos a ver. Isto fai no Ministerio de Defensa. Non, eu lle explico. Hai, no capítulo 1, sabémolo por os últimos anos nos que estamos aquí, están dotadas unhas prazas, e vostede pudo ver, están dotadas unhas prazas en que está ocupada por ahora mesmo, por unha persoa como laboral, e que se saca esa plaza, está na RPT, como funcionarios. Entón, hai que dotar económicamente as dúas prazas. Se non se convoca, pero ainda que sexa previsible, ten que ir así dotado, se non pregunte yo a funcionaria. Se non se convoca esa praza, temos que facer esa modificación. Logo hai algunhas baixas que nadie sabe que vayan a suceder. E entón quedan excedentes, xubilación que se produce durante este ano de un operario e que era un laboral, non era un funcionario, co cual non se cura. Entón ese excedente desde o mes de febreiro tamén está aí. Deixámoslo aí nesa partida, ese desequilibrio, deixamos que podían quedar na 413 estes 100.000 euros, pero sería, me parece que unha xestión nefasta, producindo ao longo do ano no capítulo 1 baixas, o sea, porque se contaba no orçamento que había que poñer os salarios a persoa, pois, creo que sería unha responsabilidade deixar aí os excedentes e non pagar facturas aos proveedores que quedarían na 413 hasta o mes de febreiro do ano que ven. Porque non é o orixe é o destino que era beneficio, en moitos dos casos. Son créditos recoñecibles, perfectamente. Entón, o gasto, eu acabo de saber, por exemplo, que hai unha partida social que se reduce, acabo de saberlo, hai 10 minutos. Bueno, pois esa partida de gasto social non sei se era previsible, pero desde logo o destino dunha factura de marzo, non... Esa partida de gasto social, eso sabe, personalmente, a partida de gasto social a que usted se recibe, é justamente esa traballadora que é laboral e que a súa praza sale como funcionaria, creada con unha RPT, e hai que dotala nun lado e no outro. Esa é a partida social. As partidas sociales se incrementan, porque vostede ve destinos que son combina social e outras facturas que son partidas sociales, e sale, non se reduce, senón que se incrementa.
complementa a Partido Social. Bos días a todos. A todos. Me parece unha falta de respeto hacia nós terrible, o chegar ao principio do pleno, soltar a túa intervención si temos sorte, e despois abandonar e non interesarlle nada en absoluto o que representamos cada un de nós, que somos votos de moitos lousamianos e lousamianas, porque somos entre todos os que estamos aquí, maioría o goberno e o partido da oposición mayoritaria. Me parece unha falta de respeto. Aparte de que temos en conta todas aquelas aportacións que acaba de facer. Votos a favor da ausencia deste expediente. Votos en contra. Abstencións. Ben, traemos o segundo punto da do día, aprobación inicial se procede da modificación orzamentaria número 21/2017, modalidade de transferencia de crédito entre aplicacións de diferentes áreas de gasto. As facturas saben que as teñen todos a seu dispón en contabilidade, aquí non vou a ter as facturas. Ven a relación que nas queda comprobar as pode comprobar. O sea, que transparencia en toda. Ben, existen unha serie de gastos aplicados no 27, a día de hoxe, e cuxa aprobación non pode ser demorada do servicio seguinte, que son, se a continuación se recollen como o anexo que se lles enviou coa providencia de inicio. Están aí redactadas e suman un total de 101.551,30. E logo tamén hai outras partidas nas que hai non se agota o orzamento que tiña, a partida que tiña, e que a día de hoxe xa registradas todas as facturas, vemos que se pode mover de unha área de gasto a outra área de gasto. E o capítulo 1 xa non os explico, porque vostedes ao longo do curso político, supoño que xa, se queren recordo, pero é unha partida dese funcionario que sempre que ten unha cuantía reducida, a outra é unha xubilación que se produxo na cuantía de obras durante este ano, tamén hai excedentes algunhas bases e hai un imposto que está dotado doblemente. Está dotado na partida dos laborais e está dotado na partida dunha vacante que é un administrativo, que é a Plaza de Marí. E despois noutras partidas que vostedes poden ir analizando por aí, no expediente que se lles entregou, e poden preguntar agora se queren. Tamén aparece a continuación o destino desa modificación con todos a relación de facturas, a fecha de entrada, o proveedor, a aplicación e tamén o importe desas facturas. Logo teñen o informe da secretaria interventora, no que tamén lle explica o procedimento, non? O informa favorablemente, a presente modificación orzamentaria non afecta nin a estabilidade orzamentaria nin ao límite de débeda, e a conclusión do informe favorable a esta modificación. Temos que acordalo no pleno. Aprobación inicial do expediente, logo hai que publicalo no BOR durante 15 días, no que podan examinalos e presentar as reclamacións ante o pleno corporativo, volver a celebrar sen que resolver esas alegacións, volver a celebrar un pleno para logo ser a aprobación definitiva e pasar a facer efectiva esta modificación e o pago desas facturas aos proveedores. Intervencións? En principio non, respecto ás facturas, porque temos que queixarnos da convocatoria e da forma da premura, porque ainda que quixéramos velas non tínhamos tempo nin hora. E outra que, por favor, non xoguemos cas datas nas convocatorias, porque eu firmei o sábado unha convocatoria do viernes. Bueno, pues non é na data, non? Claro, estamos con moitos erros últimamente. Entón, sabe, o Venres foi 24 de a novembro. convocatoria do sábado.
Sí, bueno, pero si hai, bueno, pero eso foi un lapsus que supoño que lle pasaría que Bueno, pero- fixo actas a convocatoria esa hora. Todos temos constancia da convocatoria que foi o sábado, que foi con premura e que vostedes saben... Sí, pero- Que vostedes saben- precisamente sabemos. que iba a ser xa a semana pasada e porque foi esta semana. A situación é que é, non a podo modificar en que queira. Xa me gustaría, A máis interesados somos os que estamos gobernando, Pues, pero hasta, esperemos que para o ano que ven, ao longo do ano que ven, se solvente esta situación. Se solvente esta situación, me refiro, personal, Sí. Votos a favor da modificación, votos en contra, abstencións. Nada máis, levantamos a sesión. Moitas grazas por... Si queren ver os calculos, estaba